Un ano máis, o torneo internacional Congalsa de fútbol base volveu a superar as expectativas previstas. A organización do torneo valorou de xeito moi positivo a cita, tanto a nivel deportivo como organizativo, no que participaron un total de 37 equipos de categoría alevín, entre os que se atopaban o Real Madrid, o Fursan Hispania de Dubai, o Real Olé de Nova York ou o Villarreal, que ao final se fixo co campeonato. Pero á parte da vertente deportiva, o torneo destaca pola súa parte solidaria, logrando recadar este ano máis de 7.000 euros para a Fundación Aladina. El importe deste año, 7.040 euros, pues es una recaudación de que, vale, podemos dicir que se bajó del año pasado, pero bueno, yo puedo dicir de que la cantidad de gente que hubo aún fue superior al año pasado, pero también hay que tener en cuenta que los niveles de los costes de la vida pues fue subiendo, el coste de gasolina, de hoteles, de hostales, se produjo un encarecimiento un 100% los produtos y es motivo de eso. A cita é realidade tamén grazas ás colaboracións e patrocinios de moitas empresas. A máis importante, Congalsa, que lle dá nome ao torneo, firma que volveu a refrendar o seu compromiso coa iniciativa, ao reflectir plenamente os valores corporativos da compañía. Por la proyección que ha alcanzado y por su buen hacer organizativo, desde Congalsa seguiremos respaldando esta iniciativa en sucesivas ediciones, ya que encaja plenamente en nuestra política de responsabilidad social corporativa y, en concreto, en el apoyo al deporte base en nuestro radio de acción más inmediato. Junto a esto, este torneo contribuye a proyectar nuestra comarca del Barbanza mucho más allá de nuestro territorio y ayudándonos a construir una marca turística y deportiva en lugares tan diversos como Estados Unidos o Dubái, de donde procedían algunos de los equipos que han participado en esta última edición del campeonato. Dende o Concello da Pobra, que colabora tamén co torneo, destacouse a importancia desta cita, xa un referente no calendario deportivo da zona, que xera ademais un importante impacto na actividade económica non só da localidade, senón tamén en toda a comarca. Ademais do seu compoñente deportivo e solidario, este torneo representa tamén unha oportunidade extraordinaria para proxectar a imaxen da Pobra do Caramiñal máis alá das nosas fronteiras e para dinamizar a economía local e comarcal. O retorno que xera para os establecementos hostaleiros, o comercio e os servicios é unha mostra clara da importancia de apostar por eventos de calidade que teñan impacto real no territorio. Aproveitouse o acto para desvelar ademais a data da próxima edición, que repetirá na Pobra, do 14 ao 16 de maio, para o que xa hai clubs confirmados, como é o caso do Real Madrid.